A raíz do toxo verde. Esta é a historia que se sostén no recordo dos teus ombros. Nesa parte da cidade que se nega a dormir porque nós non o facemos, e no desexo de reclamar do Estado que nos conceda unha baixa por amor. Esta é a cara dura que propoño ante o corpo máis débil. Somos nós rifando nos os parques, ou eu dormindo aínda na mesma cama na que te botaba de menos. A película vai diso, da posibilidade dunha noite enorme, da esperanza de que o verán dure 5 anos máis e de que saias da seguinte porta, da seguinte, non de calquera. Supoño que son demasiado inestable no que a Menceres se refire, e non me chegarían os dedos da cidade enteira para contarche as veces que o fixen mal, pero tampouco me chegaría a profundidade das cousas profundas para que imagines a intensidade da historia. Todo isto ten máis de verso que de verdade, pero ás veces penso que loitei para que non me gustasen as baladas. Incluso propuxen prohibir o efecto da música sobre as gañas de que volveses, pero era mentira, ninguén pode rebater certas teorías. O que cae, cae, e atravesa o chan 1000 veces se fai falta. A película vai diso, da certeza de que eu, se quero, son quen de escribir cousas alegres. E de paso, construeme un paseo marítimo, acristalado, que nos protexa de todas as resacas. Grazas. Ben, eu quería recitarvos un poema que se chama O tostador de pan. Chámase así porque é un dos protagonistas do poema, é o tostador de pan. O poema ten que ver con unha cousa que eu pensaba de pequena. Eu de pequena, meus pais separándose cando eu tiña 10 anos e eu sempre pensaba que meus pais fracasaron como matrimonio porque non dedicábamos o tempo suficiente a almorzar polas mañanas. Porque a diferencia máis grande que vía eu entre a nosa familia e esas familias das películas americanas, que son todas tan guais, era basicamente que nos levantábamos a toda hostia, corríamos pola casa adiante, eu prácticamente non me lavaba, asumaba así a agua nada máis, tardei moitos anos en peinarme pola mañá porque nunca tiña tempo, entón marchaba para a escola sin almorzar. O contrario do que pasaba nas películas americanas, nas que baixaban por aquelas escaleiras enormes, aquelas familias de 6 ou 7 fillos, todos rubios, todos iguales, pero de diferentes tamaños, e aquela nai que iba toda perifollada pola mañana, aqueles rapaces moito máis peinados do que eu chegaría a estar nunca, e aquela señora que se levantaba de punta en blanco, iña para a cociña, e veña a facer tostadas, e veña a sacar crispis, e veña a sacar jaldurmada, que non engordaban nada, aquela xente, con toda aquela mierda que desayunaba, e dicía eu, creo que o noso error, así na miña imaginación de nena, dicía, o noso error está en non dedicar tempo a almorzar, sobre todo en non ter un tostador de pan, porque eu, como íbamos tan rápido para o cole, meus pais eran moi novos, tamén hai que decir, íbamos moi rápido para o cole, entonces parábamos ali no cruce do meu pueblo, eso nunha sitio, nunha vila da Costa da Morte, que se chama así. Entonces parábamos ali, no bar de Talieiro, que é o típico bar onde se pode comprar de comer a calquera hora da noite. Ali, pois, compraban meus pais un Coca-Cola en botella de cristal, unha magdalena das que facía Pichín, o panadeiro do meu lugar. Eran unhas magdalenas así como a repolus. Entonces eu tiña 700 metros en coche, que era a distancia que había desde o curso hasta a escola, para comer aquela magdalena en seco, e de cando en vez meterme un frolo de cacaolán. Bueno, comía en seco ante a evidente imposibilidade de meter a magdalena, que era como a un repolo, dentro da botella de cacaolán, que era así. Entonces, iba facendo o que podía. Despois, chegado o tempo, que era unha tía lista con moito recurso, conseguí un sistema que era apousaba a magdalena na boca da botella de cacaolán, giraba un pouco a botella, entón o cacaolán como que empapaba a magdalena, non? Pero que era unha porcallada increíble, que a miña nai non lleva nada que fixera aquelo no coche recién comprado. Entonces, eu almorcei mal en seco gran parte da miña infancia. Fui o que janei tamén cando meus pais se separaron e empezaron a almorzar na casa, tamén vos lo digo. Total, que eu pensaba que a felicidade no fondo tiña algo que ver, e que non sabía exactamente o que tiña algo que ver con ter un tostador de pan e dedicarme a súa media viña a almorzar. Total, que andados os anos, tuve un mozo que duramos moitos anos, queríamos moi ben, e un día fomos ao banco, non me acordo que, e o banco regalamos un tostador de pan. E dixo, guau, este ano agora xa somos invencibles.
Pouco duramos, despois daquel, tamén me lo dixo. Pero, nada, collemos o tostador de pan, chegamos á casa, a mañá seguinte cortamos así un pan bello, metémoslo ali, almorzamos como as reises, aquilo era todo puro amor. E o día seguinte a cousa xa empezou a torcerse, porque era un tostador barato. Entón, metemos o pan dentro e estábamos atendendo a cafetera e de súpeto aquela rebanda de pan que había dentro prendí un lume e empezou a prender un tostador que estaba colocado debaixo da campana extractora. A cal se viu un pouco afectada tamén por aquelas chamas, bueno, costounos apagar o día se axuda. E aí foi cando me di conta eu de que o amor non ten nada que ver cas cousas materiais. Esta é unha lesión que tamén vos regalo así, porque xa o descubrí. Pero no poema sale moitas cousas. Sale a preocupación de que che abandonen e o tostador de pan e a miña infancia. E o poema di así. Antollouseme un tostador de pan. Quero un obxeto que nos recorde, que vaya amarelando con nós, como a Natacha. Así que parto rebandas do pan de onte que me dixo miña avoa que se fai así, e teño as tostas listas para cando te erjas. E se te vas, ou mercas un coche, e se te vas ou mercas un coche, eu sigo facéndoche tostas todas as mañanas. Enchoas de bicos e de Natacha e péjochas nos retrovisores. Fixenlle unha vez ao cura por berrarme, porque eu era así de baixiña e non lle chegaba a agua bendita, e o cura pagou nas canais de meu pai, e meu pai rojoulle cunhas hostias ao cura. E fui aí cando nos botaron da iglesia. Así que, se te vas ou mercas un coche, mellor leva contigo